Alumnos da Escola de Ballet de Ribeira ofreceron onte unha exhibición de danza. Alumnos da Escola Municipal de Ballet de Ribeira ofreceron onte unha exhibición de danza no Auditorio Municipal, dando mostra do bo facer destas alumnas baixo a dirección de Cristina Ribeiro. Esta actividade está encardinada no suño da cultura e as artes de Ribeira. Precisamente esta escola vende informar que maña sobe especha o prazo de inscripción para participar no obradoiro Verán en Danza, no que habrá dous niveis, danza clásica, Nivel intermedio, con coñecementos previos en novos participantes a partir de 10 anos. E danza clásica nivel avanzado, con coñecementos previos en novos participantes a partir de 12 anos. As clases impartiránse no Conservatorio Municipal. Para información e inscripcións 981 873 204 ou danza.riveira.com Tamén poden acudir ao Conservatorio.